Contame un pouco de ti, de que te dedicas, como empezaches todo, Son profesor en Cambridge, meu avó era galego, meus pais naceron en Argentina, eu nací en Italia, en cambio, eles foron vivir lá, estudiei en un colexio español, que era o equivalente deste colexio en que estades vos en Roma, colexio público español, fixen todo ali, tocou, despois estudiei a carreira en Santiago de Compostela, e fixen o doutoramento ali tamén, o doutoramento en literatura do século de ouro, e agora sou profesor diso, de literatura española do século de ouro en Cambridge, que é o que fago. E esta inspiración? Sempre me gustou a literatura moitísimo. Cando tiña a vosa idade estaba ainda con dúbidas, non sabía, me gustaba moito a informática, pensei facer ciencias, pero depois ao final realmente dime de conta que quería estudiar literatura, posiblemente en España, máis ainda en Santiago, que para mí é un lugar máxico, entón, por iso. E a máis gostame moitísimo traballar con estudiantes. Que diferencia encontras entre a poesía española comparada aos demais? Esta inspiración con Quevedo, porque Quevedo non Lorca ou... Interesante. Bueno, Quevedo porque gustou moito dende que era neno, como vos, dábanos antoloxías de poesía para ler cando estábamos no colexio. Lembrome sempre que había dous sonetos de Quevedo que chamaron moito a atención cando era neno. Uno deles falaba deste poema dun home con unha enorme nariz, un nariz enorme, que pareceume moito original, eu nunca tiña lido nada así, comparar un nariz con unha pirámide ou con un elefante, pareceume moi divertido. E tamén falaba outro soneto que falaba de Roma, eu vivía en Roma entonces, e creo que aínda hoxe creo que ese soneto representa moi ben o que é Roma. Entón sempre me gustou moito, cando era moi novo comprei os seus libros e sempre me gustou. A diferencia, non sei, supoño que para mí é persoal, o castelán é a miña lingua familiar, que é o que falaba na casa, entón sempre sentime moito traído por iso. Moitas grazas. A vos,